A Pobra do Caramiñal oferta 40 prazas no Obradoiro de Conciliación do 2 de maio. As familias con crianzas de infantil e primaria xa poden anotarse ao Obradoiro de Conciliación do Concello da Pobra para o próximo martes 2 de maio. O servizo será pola mañá de 9 a 2 no CEP Salustiano Rei Eiras pois en marcha os sobradoiros de conciliación todos os días que non se sean lectivos. Este ano, os coles de, de primaria e tamén de infantil teñen como día non lectivo o 2 de maio e é por iso que eh, pois, eh, imos ofertar prazas de conciliación para ese día pois, no, no colexio de dos Alustiano Rieiras, non nese espazo. Durante a xornada trataranse actividades que favorezan as relacións interpersoais. O monitorado que, que vai estar presente no no Bradoiro Ten unha formación especializada, obviamente, e vai levar a cabo actividades lúdicas, participativas, eh, que favorezan as, as relacións interpersoais, eh, e onde se traballe a, eh, eh, bueno, os conflictos interpersoais sempre desde unha perspectiva de xénero. O prezo son 3 euros por reno ou nena cun desconto do 50% polo segundo irmán e de balde para o terceiro. O Concello oferta 40 prazas e as inscripcións deben facerse antes do 28 de abril no Departamento de Igualdade.